Lembrar que xa no ano 2009 o Bloque Nacionalista Galego recollía as denuncias que se facían sobre a perigosidade destos residuos e, en concreto, denunciábamos no Parlamento de Galiza que a empresa Manmer importara de Holanda unhas 800.000 toneladas de materiais asfálticos que se atopaban depositados en diversos concellos de Galiza, como era no Porto Exterior de Ferrol e no Concello de Cabanas, contaminando o río Ba e tamén que estaba colindante co polígono industrial de Vilar do Colo. No ano 2011 solicitamos, a través dunha proposición non de lei neste Parlamento, a retirada destes residuos, solicitábamos o seu tratamento para que non foran un grave problema ambiental e mesmo que se investigara cal podía ser o seu impacto, porque quero lembrar que estes residuos foron utilizados en algunhas pavimentacións de estradas de concellos da comarca de Ferrolterra e aínda hoxe non sabemos cales son as consecuencias para o medio ambiente da utilización dun residuo que non era un residuo inerte, senón que resultou ser un residuo perigoso. Fixémolo tamén acompañando as denuncias que primeiro fixo a Asociación Etnográfica e da Natureza Amigos do Ba, que o 14 de setembro de 2009 xa denunciaba que había un amoreamento ilegal destes tipos de refugallos no vertedoiro de San Lourenzo, no Concello de Cabanas, ao carón do polígono de Vilar do Colo e da P9. Quero tamén lembrar que nese momento a Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental detectou que había compostos contaminantes nestes residuos e que, por lo tanto, legalmente non se poderían caracterizar como residuos, e comprobouse tamén que esta empresa non dispoñía de autorización para esta acumulación deste residuo tóxico. Temos que decir e tamén recordar que en 28 de setembro de 2009 abriuse un expediente sancionador e a Consellería Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental advertiu ao propio Concello de Cabanas dunha serie de medidas que debería de adoptar en relación con este amoreamento de carácter ilegal. A pesar desta situación, desde o Concello de Cabanas mirouse para outro lado e non se fixo absolutamente nada con este problema. E hai que decir así que o Concello nunca lle requeriu á empresa o cumprimento da legalidade urbanística, nin tan sequera ter licenza municipal. E realmente, desde o ano 2009 até o ano 2011, esta empresa estivo amoreando esos residuos sin ningún tipo de amparo legal e, ademais, incumprindo requerimentos que, en teoría, se tiñan feito desde a Administración. Tamén hai que decir que no ano 2009 a propia Asociación Galega de Áridos denuncia ante a Consellería de Economía e Industria, ante a Consellería de Medio Ambiente e tamén ante a Fiscalía o problema que estaba xerando esta importación, vamos a decir, fora da legalidade deste residuo contaminante. Parécenos, desde logo, moi cativa a resposta real que tivo a Administración Pública neste sentido. Fíxense que no ano 2010 Medio Ambiente impuxo unha sanción de 900 euros, o cal, se temos en conta a gravidade do problema que estamos falando, é absolutamente ridículo. E tamén nos parece moi cuestionable que en marzo de 2011 autorizara o acopio de áridos en solo rústico, e todo isto sabendo a Administración, como sabía, que estábamos ante un residuo que era un residuo perigoso, porque tamén convén termos memoria e nese sentido, eu se volvo a traer aquí un informe que xa denunciamos no seu momento, un informe que a Xunta de Galiza ten desde o ano 2009, un informe feito por investigadores da USC, e que di moi claramente xa no ano 2009, non no 2010, non no 2011 e non no 2014, xa di este informe no ano 2009 que os residuos dos que estamos falando son uns residuos perigosos por a súa caracterización e que, ademais, non estaban cumprindo con ningunha das características que, en teoría, decía a empresa que tiña estes residuos. Polo tanto, a Xunta de Galiza coñece desde o ano 2009 cal é, desde o punto de vista ambiental, o problema deste residuo, que é un residuo perigoso, mas vemos como desde o 2009 ata o ano 2016 como hai uso destes residuos a nivel da propia Administración, que asfaltou e sabe que se asfaltaron varias carreteras
co mesmo e, desde logo, un mirar para outro lado e facer que se fai. Porque, efectivamente, nós tamén sabemos que froito das denuncias, e que se non se actúa, pois xa sería prevaricación, se non se emiten resolucións, xa sería un auténtico escándalo, pero que, en todo caso, froito das denuncias e da presión social que se ten feito con este tema, pois algunha cousa tivo que facer a Xunta de Galiza. E, en concreto, como se presentou tamén unha denuncia ante a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, pois tuvo que facer un informe no que se recoñece que, efectivamente, estes refugallos están depositados sen licencia e que, excepto nunha parte moi pequena desa parcela, o resto non é legalizable tampouco desde o punto de vista da súa situación urbanística. E a pesar de que nós temos esta resolución, que, como digo, é unha resolución de 2014, na que lle dan 3 meses de prazo á empresa para que retire esos materiais, dado que non é legalizable desde o punto de vista urbanístico esa situación, pois, se non me equivoco, estamos no ano 2015 e pasaron máis de 3 meses e os refugallos contaminantes, perigosos, que están afectando non só ao solo, sino tamén ao río Ba, pois siguen estando depositados no mesmo lugar. E a nós todo isto, a verdade é que nos parece moi grave e parécenos que non é de recibo. E hoxe, polo tanto, o que nós propoñemos neste Parlamento é que se solicite a retirada desos residuos, polo tanto, que se cumplan mesmo as propias resolucións que ten feito a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística e, por outro lado, tamén decimos que este é un problema que vai máis alá da propia acumulación de residuos que hai no polígono e nesta parcela no Concello de Cabanas, que é un problema que está tamén non só localizado por acumulación de residuos no porto exterior de Ferrol, sino tamén que é un problema que hoxe xa está nas nosas estradas e aínda non sabemos cal é a dimensión que ten. Agardamos que hoxe este Parlamento reclame a retirada destos residuos e que realmente demos resposta non só á demanda e á preocupación social evidente por o grave problema de contaminación que se está ocasionando nunha comarca como é a comarca de Ferrolterra, sino porque tamén creo que a Administración queda en ridículo cando dicta resolucións que son flagrantemente incumpridas e non se fai absolutamente nada porque se cumpran, porque, desde logo, isto o que establece unha doble vara de medir, onde logo non é de extrañar que moita xente non teña ningún tipo de credibilidade nin confíe nas administracións públicas. Por a nosa parte, nada máis, moitas gracias. Gracias a vostede, señora Pontón. Turno ahora por o señor Sánchez García, portavoz do Grupo Parlamentar de Alternativa Galega de Esquerda. Ten vostede a palabra. Ben, pois nós